O documental No se oye sobre casos de bebés roubados en Lugo foi proxectado na Casa da Cultura da Feira do Monte, un traballo realizado por titulados do Centro de Formación Audiovisual da Deputación no seu último ano de formación. Chámome Elida Ares, Edrosa, e, bueno, tuve unha nena no Hospital de San José. A Asociación Veciñal A Pena da parroquia de Santa María de Cospeito organizou a presentación na que interviron dúas das protagonistas duns acontecementos ocorridos durante a ditadura que marcaron as súas vidas. Con elas estivo o xornalista Xosé Edrosa, que tamén intervén no filme. Simplemente ou vela ou saber que está viva, e como está, como lle foi a vida. O director Mario Pereira xunto a Sabela Freire en representación do equipo de produción e o director de fotografía Pablo González presentaron ao público o documental que foi premiado no Festival Internacional de Cinema de Ponferrada no apartado de Escolas de Imaxe e Son. E vinha cariña, sonrosada, unha cara preciosa.